Comezan as tarefas de conservación e recuperación das zonas afectadas polo incendio Barbanza. A prioridade é evitar que a erosión afecte a leitos fluviais. A Consellería de Infraestructuras informou onte de que as tarefas que se están realizando no entorno do regato do Castelo e todas as lobeiras no municipio de Ribeira están na recta final. Os equipos levan a cabo traballos ao longo duns 2.600 metros nas áreas límite de ambos cauces. O alcalde de Ribeira sinalou esta medida como unha prioridade ante os incendios. Efectivamente, non é un dos primeiros temas que nos preocupaba, a posible influencia do que é o arrastre de terras cara aos acuíferos que puderan, en este caso, no concello de Ribeira, pois o Rego de Valteiro, alterar algún hábitat pois do parque natural, en outros concellos pois que pudera algún desembocar na ría. Bueno, foi unha cuestión a que se comprometeu como prioritaria e xa desde o primer día, despois dos análisis que se fixeron do laboratorio de Lourenzá, pois xa se empezaron a tomar esas medidas e, polo tanto, unha tranquilidade menos, non? Pois preocupa tamén o que é a baixada deses animales que paseaban ou tiñan a súa vida no entorno da Curota, de que podan ir a outras vías pola rotura tanto do que era o seu cercado como de buscando alimento. Quizá iso sea o máis prioritario, sabendo que todo vai indo conforme ao que temos falado do que se ten comprometido o conselleiro, non? A celeridade coa que avanzou o lume foi algo que sorprendeu a todos, como ben indica Ruiz Rivas. A verdade é que nun primer análisis preliminar o que nos decían que ao haber tido un incendio que foi tanto de copa, non estaba o chan tan dañado como en outras ocasións, precisamente por esa razón, non tanta celeridade polo paso do incendio, pois fixo que salvo en esas zonas determinadas moi cerca ou moi perto dos acuíferos, pois que non tuvera incidencia que outras moitas veces teñen, non? Así mesmo, a principal intención desde a Mancomunidade da Xunta era de dar tranquilidade aos mariñeiros e outros posibles afectados. Eu creo que a tranquilidade había que tela desde o principio, si a preocupación, tranquilidade porque se falou xa de tomar medidas desde un primer momento, tamén porque, como antes decía, non é dos incendios, digamos, que a gravedade e extensión que tuvo a incidencia pudo ser moito maior no que son as terras e, sobre todo, tranquilidade porque están tomando xa a solución e as medidas desde o primeiro momento. Para evitar posibles arrastres, executáronse barreiras de contención aproveitando a madeira queimada, así como o depósito de palla sobre as áreas afectadas con risco de erosión.